Que dá gusto vir aquí e que o trate aún así e que haxa esta acollida. Eu quero agradecer tamén a sensibilidade do alcalde de Vilamartín por o camiño de inverno, por o camiño de Santiago e a súa paixón, diría eu, porque leva moito tempo traballando polo camiño. De feito, el e a Asociación de Valdeorras e a Asociación do Camiño de Inverno dos Concellos foron os que propuxeron que as mouteiras foran de pizarra na comarca de Valdeorras e se conseguiu e aquí están. E teño que decir que hai pouco tempo en Santa Coloma de Grabonete estuvemos ponendo en valor unha mouteira que é precisamente de pizarra. Me imagino que saliría de aquí, como as que aquí se ven no Camiño de Santiago. Quero tamén agradecer a presenza da Asociación de Amigos do Camiño de Santiago, do Camiño de Inverno en Valdeorras, que tamén levan loitando moito tempo, primeiro por o recoñecemento do camiño, despois por o seu trazado e agora por a súa conservación, está en valor. E nada, decir que este investimento, despois o técnico nos dará máis explicacións do que desta obra, pero bueno, é un investimento de 140.000 euros da Axencia de Turismo de Galicia, precisamente para o que decía o alcalde, para que o camiño vaya paralelo, que non conflúa cas vías onde se rexistra tráfico rodado de vehículos e que, na medida do posible, pois discurra por outros lugares que non sexan as estradas. Este tramo é un exemplo de actuación tamén do tesón do alcalde e presidente da Mancomunidade da Asociación de Concellos do Camiño de Santiago, do Camiño de Inverno, e podíamos decir que é o inicio de un plan que ten a Xunta de Galicia a través da Sociedade de Xestión do Plan Xacobeo, no que se van a investir máis de 40 millóns de euros para precisamente facer o que se fixo aquí, quitar o Camiño de Santiago das estradas. Concretamente, no Camiño de Inverno, pois se vai actuar en máis de 20 kilómetros, e na comarca de Valdeorras xa vimos de publicar as expropiacións. Que a Axencia de Turismo de Galicia ten a capacidade expropiatoria precisamente para poder sacar o camiño das estradas e xa vemos de anunciar pois as expropiacións concretamente nesta comarca. Vaise actuar nun tramo entre Carballeda de Valdeorras e o Barco de Valdeorras, nun tramo tamén dentro do Concello do Barco de Valdeorras, e ademais pois se vai actuar na rúa en tres tramos, que é bastante complexo, que é a salida do Concello da Rúa, hacia a fábrica de Reiter, pois ali se vai facer unha actuación. Quédanos pendentes, pois seguro que algúns tramos que tamén estaremos traballando para sacalos das estradas e toda a colaboración que poidamos prestar, pois ben aos concellos, ben ás asociacións, pois aquí estamos. A verdade é que este é un camiño moi bonito e para quen o fai enamórase enseguida. Eu fixeno hai uns anos por etapas, non o fixen todo da feita, que sempre que comentas con alguén que fixo o Camiño de Inverno, pois a verdade que ten un recordo maravilloso e estupendo. Cúmplense agora 10 anos da declaración do camiño como unha ruta oficial a través da Lei de Patrimonio da Xunta de Galicia, e a verdade que creemos que é un camiño que goza de moi boa saúde, pero que ten unha progresión moi importante. Agora estamos ao redor dos 3.000 peregrinos ao ano. Desde logo que temos moitas máis capacidades para incrementarse, para que se incremente este fluxo, e nese sentido estamos traballando. Este é un exemplo. Recentemente inaugurábamos o centro social e centro de acollida, de información ao peregrino. Vai facer as dúas funcións, acción de Amigos do Camiño de Valdeorras e tamén ese punto de información
aí na antiga capela de Santo André, un lugar maravilloso de Fontei. E tamén, pois, bueno, aí o ano pasado pois, firmamos un convenio co Concello da Rúa para incrementar os servizos do albergue municipal. Todo, pois, bueno, para que o camiño de inverno, siga atraendo peregrinos e siga dándolle visibilidade a esta comarca. Unha comarca que é xacobea e que cada vez pois, é máis coñecida dentro do mundo do fenómeno xacobeo. Eu agradezo especialmente pois, esa implicación de Enrique nesas dobles facetas de alcalde de Vilamartín de Valdeorras e presidente da Asociación de Concellos e tamén de Asunción e o seu equipo, pois, bueno, por estar sempre pendentes do camiño e de todo o que sucede no camiño en Valdeorras. E bueno, eu, se que tedes algunha pregunta ou